Bueno, pois para pechar este primer día de congreso, temos a Alexandra Xara, que fixe un gran esforzo por estar aquí, como a sempre, e que é un placer, como a sempre, tela ela, e que é unha das persoas que conseguiu que sexamos para o ano que ven Patrimonio da Humanidade. Entón, deixo que peche ela o congreso e nos vemos todos mañán en Portugal, en Sabrosa. Bueno, poñome por aquí, non sei se ven. Nada, bueno, eu viña como un ointe máis, non tiña previsto intervir, deme moita mágoa perder xa parte da programación do Congreso. Quero felicitar especialmente a Miguel, o alcalde, porque moitas veces, sobre todo na parte que nos toca o Consorcio de Turismo en Ribeira Sacra, hai concellos moi pequeniños e moitas veces sí que se escudan en que, bueno, precisamente polo seu tamaño, a ubicación, o feito de ser un concello rural, pois utilizan ese argumento como para mellor xustificar a falta de proxectos ou de investigación nalgúns eidos, non? E aquí hai unha mostra de que un concello pequeno do rural que ven de incorporarse agora a Ribeira Sacra, pero que tampouco estaba ligado a unha gran marca turística e demais, é capaz de estar, de organizar eventos como este congreso, que ten unha palestra de expertos e profesionais increíble, capaz disto e de moitas outras cousas máis, xunto con Parada de Sila agora comparten unha capitalidade europea que lles agardo toda a sorte do mundo que podan ostentala. E este é só unha pequena parte dos numerosos proxectos que Chemi manexa incluso a nivel europeo, con fondos que son complexos, que dan moito traballo, vale? Porque son difíciles de xestionar, pero con vontade e esforzo sí que se está conseguindo. Entón, simplemente felicitarvos. A mí non me puido ser, bueno, por tarefas burocráticas que tiñamos hoxe bastante lío no consorcio, non puiden estar a mañá, e agora, por outro deses problemas que tamén sacude o rural, que é a conciliación, pois tamén me teño que marchar un pouco apurada, pero simplemente iso, agradecervos a todos os participantes, os que vos desplazastedes ata aquí, aos caras coñecidas que temos a sorte de que aí na primeira fila estiveron traballando noutros recunchos da Ribeira Sacra e siguen a facelo, agradecervos todas as vosas achegas e que este sexa un dos primeiros dos moitos congresos que estará vencellados. Recalcar un pouco o que se viña dicindo no que puiden escoitar dende que me incorporei, e que efectivamente o patrimonio crea investigación, crea proxectos de posta en valor e crea turismo, que ao final é ese cometido que temos dende o Consorcio de Turismo e atraer visitantes para darlle un futuro o espazo rural, e agardamos que, bueno, como ben dicía o alcalde, que sexamos declarados de cara ao vindeiro ano Patrimonio da Humanidade, e iso sexa unha pedra máis, non, que nos permita consolidar o destino e facer que se asente poboación e que Ribeira Sacra e todos os seus concellos teñan moitos anos de vida por diante. E nada máis, agradecervos infinitamente.